O 19 de marzo son os Premios Mestre Mateo, pero... que carallo son os Premios Mestre Mateo? Eu non aturo a semellantes paidarocos, e como me tocan os fuciños, vou nos botar a tiros. Non, a patadas, que é máis barato. Os Premios Mestre Mateo son uns premios que outorga a Academia Galega do Audiovisual. É dicir, é un premio outorgado por unha agrupación de creadores audiovisuais a creadores audiovisuais. Os Premios Mestre Mateo non teñen un valor monetario, pero sí que supoñen unha peza artística creada para tal fin. Para a edición que terá lugar este marzo de 2022, teránse en conta todas as obras que teñan unha comunicación pública entre o 1 de decembro de 2020 e o 30 de novembro de 2021. Entenden como comunicación pública todo acto polo cal unha pluralidade de persoas poden ter acceso a unha obra, sexan en salas de cine, sexa mediante festivais, pola televisión, internet, etc., sen previa distribución de exemplares a cada unha delas. Non se considera pública a comunicación cando se celebre dentro dun acto estritamente doméstico, que non estea integrado ou conectado a unha rede de difusión de calquera tipo. En todo caso, a produtora elixirá cal é a data de estrea oficial. Ou sexa, que estes produtos poden ser premiados sen que o público xeral teña acceso a estes produtos e fosen distribuídos solo en festivais ou mediante unha distribución bastante limitada. Para participar no proceso dos Mestre Mateo deben presentarse obras que cumpran polo menos con unha das seguintes características: que a versión original sexa en lingua galega, que como mínimo o 25% da produción corresponda a unha ou varias produtoras con dominio social en Galicia. Se é o único requisito que se cumpre, é preciso presentar o contrato de coproducción para comprobar a porcentaxe, ou que o 50% do equipo técnico artístico sexa galego ou residente en Galicia, contabilizándose todas as categorías ou departamentos e persoas en cada un deles, excepto meritorios e bolseiros. En canto a grupos de categorías, existen dous grandes grupos de categorías. Está a categoría de produción, na que se poden presentar alumnos das diferentes carreiras e estudios audiovisuais, e a categoría de profesionais, nas que só se poden presentar profesionais. Dentro da categoría de produción podemos encontrar premios como son a longametraxe, a curtametraxe, a documental, a serie web e a programa de televisión. Estas categorías poden variar en función do número de produtos que se presenten ás categorías. É dicir, por exemplo, se non existe un número mínimo para serie web, as series web estarían dentro da categoría de series. Despois está a categoría de profesionais, na que, repito, só se poden presentar profesionais, e que aglutinaría a unha serie de categorías como son mellores interpretacións, tanto masculina como femenina, e tanto principal como de reparto, é dicir, 4 categorías, comunicadores, dirección, guión, fotografía, dirección de arte, montaxe, realización, música original, son, vestiario, maquillaxe e perruquería e dirección de produción. Como se realizan estas votacións por parte dos membros da Academia? Pois, en cada categoría, os membros da Academia fan unha puntuación do 1 ao 4 en votos por cada unha das categorías, sendo 4 o profesional ou material máis valorado e 1 o que menos puntuación se lle dá. Entón, entre todos os membros pondérase todas as votacións e chegarase á conclusión de quen gana en cada categoría ou algo así. Cada membro está obligado a votar esos 4 dentro de cada categoría e, pois, é así. O día 16 de marzo estaremos a falar destas candidaturas das nosas, digamos, quinielas en torno a quen pode gañar, que non as canles que son a Lobeira Today, o Galizan Friki Film Fest, Cinema Caníbal, Curruncho Gamer, Gurruncho de Vodka, Kinocube, Mal de Ollo, Novas Fantasías,
e eu, que non sei por que non me puxen nesta lista para ler. Habilitamos unha quiniela online para que participedes e vos sintades tan listos como a nós, e que vexades se sodes máis listos que a nós, ou non, ou, bueno, non sei se chamar de listos esto. Vamos, que fixemos unha serie de valoracións individuais cada un de nós en torno aos filmes e persoeiros que se presentan, e nos molaría moitísimo que a xente que este vendo este tipo de produtos participase daquela maneira como facendo a súa propia valoración neste tipo de quinielas, ter un resultado ponderado en xeral do que opina o público en torno a estes produtos e compararlo co resultado final, cousa que se producirá o 21 de marzo noutro directo onde volveremos a estar os mismos paisanos falando da mesma merda, pero esta vez co resultado. Así que participa na nosa quiniela e poderás gañar o noso respeto. Volantes curtas, onde hai un ciclo de cortometraxes conceptuais interesantísimos na biblioteca, que ademais hai proxección de novo cinema galego, que é divertidísimo. Sesións curtiñas, 5 horas, e ademais para toda a familia, poden ir todos.